adiantar, o asiento do de atrás, e atrasar o asiento de anteiro. E conseguir que o que vai sentado detrás poidera conducir o tándem e o que vai adiante con outro maniar que se acoplou nesta parte non dirixe nada, simplemente vai apoiado. De repente ves a pequena subida no tándem con esa cara de felicidade, bueno, eso paga todo, ¿eh? Non ten precio ningún.